figura de asistente personal para vida independente, no he ido do sistema para autonomía e atención a dependencia. Para formular a pregunta, tenga palabra a señora Vázquez Verao, para responder a misma, continúa connosco o señor de la Campa Montenegro. Señora Vázquez Verao, cuando vos te de queira. Gracias. A ver si se me escoita que este micro. Bo día. Que a pregunta que traemos hoxe pois ben motivada por determinadas dificultades que se atoparon persoas usuarias da libranza de asistente persoal, así como pois a petición de datos sobre a prestación do servizo e da libranza de ambas cuestións para poder pois tamén trasladarlo ás persoas afectadas e desenvolver mellor pois a noso traballo político, no sentido ademais de lembrar que esta Cámara aprobou, a ver se teño por aquí, unha PNL por unanimidade na que se instaba a Xunta a avanzar na prestación de asistente persoal no marco pois da Convención Internacional sobre o Dereito das Persoas con Discapacidade. Isto pois lévanos a unhas cuestións de fondo que trataremos ao remate, pero queríamos pois primeiro facer unhas puntualizacións sobre dificultades que se atoparon determinadas persoas usuarias, que lembramos pois para estas persoas que están precisando de unha outra persoa para realizar as súas tarefas de vida diaria, calquer mínimo inconvinte pois ou trámite que teñan que facer a maiores pois é moito máis gravoso que para calquera de nós. Así pois estamos falando da libranza nese pago directo a persoa usuaria que pode elixir entre contratar a través dunha empresa ou mediante pois dar de que unha persoa se dea de alta como asistente persoal no réxime xeral de traballadores autónomos segundo decreto 15/2010. A maiores tamén do ano 2013 existe o servizo de asistente persoal, que neste caso pois si ten que ser por unha entidade dada de alta no RUEPS. Que nos sucede ou que sucede que na práctica pois hai casos de derivacións de persoas usuarias a empresas, sobre todo nas xefaturas territoriais de Lugo e de Pontevedra, e pois está vendo trabas para contratación vía persoas autónomas ou mediante asociacións de persoas usuarias. Tamén pois están detectando requerimentos desa formación específica da que hai pois digamos certa confusión, explico, porque por unha parte no decreto 15/2010 pois indícase que esta formación é un mérito, se terá en conta como mérito. Entonces, pois, hai casos nos que se retira a libranza porque se non se acredita esta formación. É certo que no decreto de 2013, pois, o asistente persoal se debe comprometer a unha formación específica que lle requira a Xunta. E tamén, pois, se publicou esa orde do 19 de novembro de 2018 pola que se regula o procedimento de obtención das habilitacións para profesionais pertencentes ás categorías de persoal coidador, xerocultor, en a que tamén pois se fala da figura de asistente persoal e dice pois textualmente que no caso das asistentes persoais as exixencias de cualificación profesional se adaptarán á regulación que estableza o acordo do Consello Territorial de Servizos Sociais e do Sistema para Autonomía e Atención a Dependencia. Entón, pois unha das cuestións que queremos aclarar é como se vai proceder no futuro, como se vai facer con esa formación, tendo en conta tamén que si queremos avanzar nese modelo que falamos, que todos estamos de acordo, nese modelo que prima pois a autodeterminación da persoa usuaria, sabemos que un tema de fondo é complexo, pero se a Xunta ten previsión de como, pois por unha parte, se a partir de 2023 pois ese asistente persoal debe ter homologado título a técnico de atención a persoas dependentes, pero como casa isto con ir ao modelo de vida independente, cal vai ser a postura da Xunta en relación pois á formación das asistentes persoais ou a, digamos, a permitir autodeterminación da persoa usuaria, tendo en conta pois que entendemos que falta desenvolvemento pola falta de acordo a nivel estatal. Logo tamén pois indícannos persoas usuarias que se lles traslada dende as xefaturas de Lugo e Pontevedra, e constanos que tamén se lle fixo chegar a Xunta esta cuestión, que se debe contratar só a través da empresa
Cogami, indicando que esta é a prestadora do servizo e que na práctica pois moitas persoas teñen trabas a contratación vía autónoma ou vía pois pequenas asociacións. E tamén pois outra das cuestións, outra destas dificultades para as persoas e tamén atrasos na concesión da libranza. Sinalannos que hai casos en que se agarda ata un ano. Non é evidentemente a única prestación na que hai tardanzas e que non se respetan eses tres meses de valoración e tres meses de obtención do plan individualizado de atención, pero queríamos pois por iso preguntar datos específicos sobre cal é a tardanza e a lista de agarda por provincias para a libranza e para o servizo de asistente persoal. E tamén, pois por outra parte, nos trasladaron un caso de que a libranza se computa como ingresos por parte de MUFACE, polo cal, pois a unha persoa que precisa axuda para fisioterapia se lle denega esa axuda porque pois está computando como ingreso esa libranza, non? En fin, que ao final pois son distintas trabas que persoas que precisan esta asistencia de outra persoa pois teñen que ir resolvendo no seu día a día. A nos aquí o que nos preocupa tamén é a cuestión de fondo, non? Se imos avanzar cara a un modelo de vida independiente de xestión por parte de maior autonomía por parte da persoa usuaria, tamén precisamos un modelo que dispoña de horas precisas adaptadas a cada caso, as horas que precise de asistente persoal cada persoa. É certo que houve un aumento de horas últimamente, logo de bastante tempo solicitando as asociacións e persoas usuarias, pero na práctica moitas non lles supón un aumento real de horas, simplemente pois lles permite pagar, digamos, as horas extra para seus asistentes persoais. Entón, aquí sabemos que hai unha cuestión de fondo, queremos tamén resolver esas problemas específicos que teñen determinadas persoas e por iso pois as preguntas lle agradeceríamos que nos las respondera o máis detalladas posibles. Que denegación houbo de contratación de AP mediante a figura de autónoma, en que casos foi, por que se poñen trabas, por que tamén pois sucede isto nas xefaturas de Lugo e Pontevedra e se indica que a prestadora de servizo, que a prestadora do servizo, si foi tamén no caso da libranza Cogami. Como se vai resolver a cuestión da formación e tamén pois esa calea lista de agarda nunha resposta da Xunta do 17 de outubro de 2018 sinalounos que a demanda está 100% atendida, pero canto tempo hai de agarda, cal é a previsión de aumento de demanda de asistente persoal. E cantas libranzas e servizos hai neste momento en cada unha das provincias galegas e a súa modalidade de contratación. En fin, pedimos datos detallados que aínda non nos foron trasladados por escrito, si a outras preguntas, algunhas cuestións, e tamén pois a resposta a esa demanda de persoas que están tendo trabas para contratar vía asistente persoal, que tamén, señora Vázquez. Sí, as que tamén están tendo trabas por esa tardanza en algúns casos, en un caso específico, pois o de computar esa libranza como ingresos que lles impide acceder pois a outras axudas que precisan como fisioterapia. Moitas gracias, señora Vázquez Verao. Para responder a pregunta, ten a palabra o señor de la Campa Montenegro. Gracias, presidenta. Señoría, bueno, a súa pregunta de entrada é moi oportuna porque, de feito, e falaremos despois un pouco máis entrando a fondo, onte houve unha reunión extraordinaria da Comisión Delegada do Sistema para a Autonomía e Atención á Dependencia do Consejo Territorial de Servicios Sociales e Dependencia del Inserso, onde foi este director xeral e cuyo punto tercero era información sobre as condiciones específicas del acuerdo sobre a prestación económica de asistencia personal. Fijando un marco general, todavía no está regulado a nivel estatal. Eso es uno de los mayores problemas que nos vamos a topar ahora, inclusive de poder desenvolver también un regulamento propio por parte de la comunidad autónoma. Nos gustaríanos que o gobierno do Estado se ha tibera tomado as medidas oportunas e feito un proxecto de regulamento. De feito, presentou unhas líneas iniciais onte que teño que decir que non foron moi do agrado da maioría das comunidades autónomas. Dice vostede que por que se denega a contratación de asistentes personais mediante a figura de autónomo. Teño que decirlle que isto non é certo. A figura de asistente personal pode ser contratada a través dunha entidade privada ou directamente a través dun profesional autónomo.
O que sí se les vaya a exigir, tanto no primero como no segundo caso, es que tenga acreditado a formación exigida en la normativa vigente. Pregunta también por qué Asunta indica a través de las jefaturas territoriales que ha prestado el servicio de asistencia personal en Galicia y Cogami, cuando pueden prestarlo personas autónomas, no caso de Libranza u otras empresas. Tampoco es cierto esto. Na labor de orientación y asesoramiento dende todas as xefaturas territoriais infórmase as persoas demandantes do servicio de asistencia persoal das posibilidades de contratación, xa sexa de forma directa como a través de entidades privadas ou entidades de iniciativa social, como é o caso de Cogami, así como dos requisitos que deben cumprir. Indudablemente, eu recibín a unha demandante de unha de las nuestras libranzas de asistente personal que me decía que claro, que estamos orientando a Cogami porque es que ella quería contratar un autónomo cuya titulación era que era, tenía o título de salvavidas en una piscina, no ni un título homologado, por lo tanto, o que le dijimos tienes que buscar, si quieres hacer un contrato con un autónomo, que tenga a formación que exigimos. No momento en que puedas demostrar a formación, no vaya a haber ningún problema, porque o teu derecho a elección do tipo de contrato que quieras hacer y con quién quieras hacer. Si estamos buscando vida independiente, hay que buscar xa desde a propia elección da persona que queremos que pueda prestar o servicio. Tampoco vamos a admitir familiares en primero y segundo grado, porque no nos parece que ese sea precisamente a mellor figura, nin o amigo da infancia da persoa que ten unha discapacidade e necesite un apoio dun tercero, porque o que estamos buscando, como nos restos dos servicios de atención a discapacidade e a dependencia en Galicia, a profesionalización daquelas personas que prestan un servicio, en este caso, un servicio complexo, un servicio donde o asistente personal debe de entroncar claramente que a persona atendida, porque quien debe de tomar las decisiones de atención es a persona que está recibiendo. Por eso estamos buscando una vida independiente. Y por eso sí debemos de hacer un estudio claro, de ver exactamente cómo conquerir ampliar esta oferta. Pregunta también por qué cambiamos de criterio a hora de conceder o retirar la prestación, convirtiendo que era un mérito en requerimiento. Decirle que existe una clara aposta por la promoción de autonomía personal de las personas en situación de dependencia, para poder desenvolver precisamente un proyecto de vida independiente. Por eso, yo tengo que decir que cuando usted falaba de las tarefas de la vida diaria, eso no es. Eso no es la función que tenga un asistente personal para el desenvolvimiento de una vida independiente. Por eso nos también exigimos a persona que presente un proyecto de vida, que debe de estar relacionado además claramente o co trabajo o co estudo, de forma fundamental. Las tarefas de la vida diaria, hay otros recursos y servicios en el ámbito de la dependencia que le pueden cubrir perfectamente esa necesidad. La existencia de formación para atención a una persona dependiente es un requisito que además está fijado por el Estado, tal como establece la Secretaría de Estado de Servicios Sociales e Igualdad en la resolución de 11 de diciembre de 2017. En esta resolución fijó los criterios comunes de acreditación para garantizar la calidad de los centros y servicios del Sistema para Autonomía y Atención a la Dependencia y, asimismo, en el ámbito de la Comunidad Autónoma de Galicia, a orden del 19 de novembro de 2018, que reguló el procedimiento de obtención de habilitación para profesionales pertenecientes a las categorías de personal cuidador, serocultor, auxiliar de ayuda no fogar e asistente personal. Nos dice que si vamos a desenvolver de xeito pleno a figura de asistente personal para vida independiente con horas suficientes y mediante fórmulas que optimicen los recursos públicos e deriven directamente a persona usuaria. O estamos haciendo. Yo tengo que decir otra cosa. Onte, precisamente en esta reunión extraordinaria de la comisión delegada, donde se señaló que había tres comunidades autónomas que estamos desenvolviendo dentro de nuestro ámbito autonómico a figura asistente personal, que son, por un lado, Euskadi o País Vasco, a través de las diputaciones forais, Castela, León y Galicia, decirle que, nomeadamente, el director de Inserso señaló que a experiencia que estaba mostrando Galicia debía de ser o referente para atención a las personas en proyectos de vida independiente. Entre otras cosas, porque las diputaciones forais del País Vasco, fundamentalmente la de Guipúzcoa, que es la que convoca a mayor parte de las plazas, a 6.000 y pico, a las 8.000 en total que hay no país, o que está haciendo simular un cuidado en el entorno familiar con
con un precio fijo de 450 euros o mes para a contratación de asistente personal. Al final, ellos mismos o reconocían o que ten as nuestras libranzas de cuidados no entorno familiar, pero con otro nombre. Precisamente por hilo es fundamental que sea o Estado, y para eso se vaya a serar un grupo de trabajo o que nomeadamente invitaron a esta comunidad a participar para poder establecer un reglamento de carácter estatal que dé claridad y fije unas condiciones claras y específicas para desenvolver algo que para nos es fundamental, entre otras cosas porque apostar por los asistentes personales y sobre todo apostar por proyectos de vida independiente, entre otras cosas, vaya a resultar en una no institucionalización masiva de las personas con discapacidad, que es algo que no queremos en esta comunidad ni quieren las personas con discapacidad ni los seus familiares. Decirle que la Xunta de Galicia proporciona servicio de asistente personal para las personas en situación de dependencia mediante a modalidad de libranza vinculada a adquisición de un servicio, a través de la cual se concede una cheque económica para ayudar a pagar parte del costo de la contratación privada do servicio. Llegamos a 2.700 euros. Los 1.500 que puede llegar un grado 3, más 200 euros más, que además se justifican con 10% de horas en periodos de especial adicación o asistente en festivos, en fines de semana y para realización de otro tipo de actividades no contempladas en el proyecto de vida personal a nivel de estudios y trabajo. Con cargos orzamentos de la comunidad autónoma se complementan las cantidades estipuladas por el Estado, que o máximo son 715,07 euros, ata os 1.700 euros. E eso amosa a vontade e o compromiso da Xunta de Galicia con este proxecto. A Xunta non proporciona un número determinado de horas mes, nin financia un número determinado de horas mes, senón que achega unha cantidade económica que axude a contratación do número de horas mes que demande a persoa usuaria precisamente no uso da súa liberdade na elección dunha vida independente. Dicen vostedes que si vamos a seguir co sistema actual para promover fórmulas de xestión de asistente personal acordes coa Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade. A libranza de asistencia personal está destinada a contribuir a cobertura dos gastos derivados de contratación dun asistente personal que facilite o acceso a educación e ou o traballo, así como a promover unha maior autonomía no exercicio das actividades xerais que as persoas en situación de dependencia en calquera dos seus grados podan desenvolver. Preguntan como é o procedimento para a contratación do servicio de asistente personal vía empresas, como Cogami. Esto está determinado mediante unha relación contractual habitual entre dúas partes, a entidade factura o importe que lle corresponde según os servicios proporcionados e a persoa usuaria os abona. A Xunta de Galicia ingresa a persoa usuario o importe da libranza, porque ela é a pagadora dos seus servizos. E a persoa tiene que presentarnos a facturación e justificación de pago por aquelas horas que contratou para dar conta de que realmente esas horas se prestaron efectivamente. Nos pregunta que cantas libranzas e servizo de asistente personal hai neste momento en cada unha das provincias galegas e llevamos a dar os datos que proporciona o Inserso a 31 de agosto de 2019. O número de libranzas de asistente personal é de 112 na nosa comunidade autónoma, 47 na Coruña, 16 en Lugo, 18 en Ourense e 31 en Pontevedra. A súa modalidade de contratación é directa, es decir, a través de una persona autónoma, capacitada o a través de entidades prestadoras de servicio. Pregunta después o caso específico de las personas. Que rematando, director. Pues si quieres, ya deixo estas dos contestaciones para el siguiente turno de réplica. Pues agradezco. Pasamos entonces al turno de réplica. Señora Vázquez de Rao, tengo usted la palabra. Sí, dende logo seguiremos a falar desta cuestión e analizaremos que non tiña constancia desa xuntanza, se foi onte mesmo, analizaremoslo tamén coas asociacións e persoas que están reivindicando pois a necesidade de avanzar nesta prestación, pero que unhas cuestións en canto a que a Xunta di que non condiciona as persoas para prestar e para que collan este servizo a través de empresas.
A nós, pois, isto constanos tanto por queixas de persoas individuais como de asociacións que sinalan pois, que isto é unha constante, sobre todo en Lugo e Pontevedra. Non están inventando, nunca lles diron nada por escrito, pero si hai pois, unha predisposición a que isto se faga a través de empresas. E tamén, pois, neses datos que lle agradezo por provincias, queríamos pois, ver como é, cantas son pois mediante a contratación da figura de autónomo e cantas pois vía destas empresas prestadoras. Logo pois nós sí que consideramos que a comunidade autónoma ten competencias para regularlo, entendemos que falta ese desenvolvemento estatal, estaremos atentas a cal vai ser esa, bueno, procedemento de traballo e seguramente pois as asociacións de vida independente tamén. Pero entendemos que no marco da Convención dos Dereitos das Persoas Dependentes pois pode haber lugar, hai unha proposta de lei de iniciativa popular que se ten presentado aos grupos desta Cámara que fala pois de regular a vida independente pois no noso país, porque aquí de fondo está unha cuestión, é o enfoque asistencialista ou o enfoque de dereitos. É certo que ten que ir vinculado a un proxecto de vida, pero non todas as persoas teñen as mesmas necesidades e por iso non a todas as persoas lles chega con estes cartos para sufragar todas as horas que precisan. E isto, sobre todo, é máis gravoso e máis no caso das persoas que non teñen pois un respaldo familiar tan amplo ou que non teñen pois os recursos suficientes como para facer fronte a todas as horas que precisan. E que aquí hai unha cuestión de fondo, é garantir as horas en función das necesidades das persoas e nos estamos de acordo en avanzar nesa desinstitucionalización que cando seña necesario pois as eses recursos públicos e de xestión pública, como foi debatido na anterior pregunta, pero avanzar nisto pois require entender que hai diversas necesidades en función da persoa. Pero sí, en resumo, que falta ese desenvolvemento, nos estamos porque se faga dende un enfoque de dereitos, estaremos atentos a esa cuestión, e pois simplemente agardar aos datos que nos faltan das preguntas que quedaron sin responder, e tamén pois ao desglose por provincias de cales son, calé a modalidade de contratación de cada unha destas. Moitas gracias, señora Vázquez Verá, o turno de peche para o director xeral. Grazas. Bueno, respecto ao que estamos falando de MUFACE, decirle que as pensións das persoas en situación de dependencia se teñen en conta efectos de determinación da súa capacidade económica. Isto tamén está reflectido na lei que regula a dependencia e a atención a persoas con discapacidade. Segundo a normativa exixente, a cantidade final a que teñen dereito varía en función, indudablemente, da súa capacidade económica. Neste sentido, cabe mencionar que únicamente na libranza do asistente personal a capacidade económica relativizada polo IPREN redúcese en 1,39 veces a efectos de determinación ao dereito ao complemento adicional íntegro da comunidade autónoma. Por último, estaba falando vostede de cal é a lista da garda por provincias para a libranza do servicio e por que se producían retrasos. Decide que non existe lista da garda porque na concesión de libranzas. Estas son resoltas cando se cumplen os requisitos establecidos e así o determinan os órganos de valoración da dependencia na tramitación ordinaria dos expedientes en función da data de solicitude. Por último, decirle, vostede apuntou algo interesante ora tamén, que hai asociacións, como é a Asociación de Vida Independente, co cal eu estive reunido en varias ocasións, que eu teño que decir, primeiro, que están aclaramos de alguna confusión que vemos que reiteran, porque gran parte das preguntas que me está facendo me fixeron a min personalmente, e entre outras cousas, a Asociación de Vida Independente fai referencia precisamente aos plans de vida independente en Euskadi, con unha confusión que onte tamén saliu nesta reunión extraordinaria de comunidades autónomas. Por que? Porque o que se están facendo en alguna comunidade autónoma son proxectos pilotos ou experimentais donde adican unha cantidad de dinero moi importante para un grupo reducido de persoas, co cal hai xente que está desenvolvendo proxectos de vida personal financiados públicamente con 5.600 hasta 7.000 euros o mes. O que pasa é que eso se pode facer con un grupo reducido de persoas. Eso non é, e xa yo dixen a Asociación de Vida Independente que miraran directamente o que realmente sale, que nos boletins dos diarios oficiais das diputacións forais do País Vasco, cales son as convocatorias e por que cantidad van. E van por unos 450 euros.
a libranza de asistente persoal. E o resto é algo que está totalmente fora da regulación e que son, pois o que se di, proxectos piloto. Entón, eso é que velo ben. Eu, a mí me gustaría me lele, por outro lado, o que di a Convención da ONU sobre o dereito a vivir de forma independente e a ser incluído na comunidade, porque usted decía que buscáramos as fórmulas aí. Pois decirle co que di que son: las personas con discapacidad tengan la oportunidad de elegir su lugar de residencia y dónde y con quién vivir, en igualdad de condiciones con las demás, y no se vean obligadas a vivir con arreglo a un sistema de vida específico. Que las personas con discapacidad tengan acceso a una variedad de servicios de asistencia domiciliaria, residencial y otros servicios de apoyo de la comunidad, incluida la asistencia personal que sea necesaria para facilitar su existencia y su inclusión en la comunidad y para evitar su aislamiento o separación de esta. Y que las instalaciones y los servicios comunitarios para la población en general estén a disposición en igualdad de condiciones de las personas con discapacidad y que se tengan en cuenta sus necesidades. Eu, sinceramente, creo que a nosa comunidade está en pleno cumplimento do que aquí se sinala. Indudablemente, non hemos chegado a poder dar atención completa e necesaria ao conxunto das persoas en situación de dependencia e discapacidade. Isto sabemos todos. Por qué? Porque o sistema está todavía desenvolvéndose. Aquí, no resto das comunidades autónomas e de forma fundamental no Estado, que o día que aporte o 26% da cofinanciación anual que lle debe a comunidade autónoma de Galicia, lle podo asegurar que poderemos avanzar moito máis na xeración de recursos e na financiación deste tipo de proxectos que nos apoyamos totalmente, que estamos demostrando co resto de comunidades autónomas que nos non falamos, sino que ponemos os feitos sobre a mesa, como é a importante aposta que hemos feito por este caso, e que indudablemente o que máis vamos a respetar sobre este proxecto é precisamente garantizar que as persoas con discapacidade ou en situación de dependencia que podan acollerse a este programa tomen eles as súas propias determinacións, e nunca vamos a pensar nin a decidir por eles. Moitas grazas. Pues moitísimas gracias pola súa resposta, señor de la Campa Montenegro, e damos a benvida ao director xeral de Saúde Público, don Andrés Pazares Rodríguez, que pasará a responder a seguinte pregunta sobre os resultados da campaña.